Bo día a todas e a todos. Imos a pasar logo, como cada venres, a dar conta dos asuntos acordados hoxe en Xunta de Goberno e logo porme a vosa disposición para calquera cuestión que quera desplantexar de ámbito local, nacional ou internacional. Empezamos ca orde do día. Os primeiros puntos, como sempre, son vencellados a licencias do Departamento de Espazos Cidadáns que leva Jorge Duarte e hai unha licencia de obras para ampliación dun laboratorio na vía Nobel. Hai tamén unha licencia para instalación dun ascensor e rehabilitación de fachada na rúa Bispo Diego Peláez. Outra licencia para a construción dun alpendre no lugar de Fornás. Unha licencia para a instalación dun ascensor na avenida Castelao. Tamén para a construción dunha vivenda unifamiliar no lugar dos Abetos e para a construción dunha vivenda unifamiliar no lugar de Moas de Arriba. Denégase unha licencia para executar obras de aparcamento na rúa Santa Marta Arriba por non axustarse a planeamento nin a uso. E logo hai licencias de segregación, unha licencia de segregación en Villestro e outra tamén de segregación e agrupación en Amio. Hai unha corrección formal que non afecta ao fondo do acordo de licencia a Xestur S.A. que fora adoptada na sesión do 21 de nove do 2018 e que ten que ver cuns cálculos. Hai varias na Xunta de Goberno que non afectan a fondo do acordo adoptado e xa comunicado. Hai tamén unha proposta de Xanduro relativa a aprobar o persoamento do Concello nun procedimento ordinario perante o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, un particular que non está de acordo cun dictamen do Xurado de Expropiacións Autonómico respecto a unha expropiación que ven xa de longo e que demanda no TSJ ao Xurado de Expropiacións e colateralmente o Concello que se axustou ao dictamen do Xurado de Expropiacións Autonómico. Hai tamén unha dación de contas da concesión da aprobación dun proxecto europeo financiado por un programa que é o Connecting Europe Facility, que é unha captación de fondos vencellados ao desenvolvemento dunha serie de programas, en este caso o programa de Tropa Verde, unha captación de 160.000 euros. 160.000 euros que van a ser, de alguma maneira, destinados a difundir o programa de Tropa Verde en determinadas cidades e, o que se... Ai, non, perdón. Ese ven despois, que teño aquí unha translocación de nota. Este programa, o Connecting Europe Facility, ten que ver cunha concesión de 160.000 euros para medir de alguma maneira e de maneira dinámica en espacios públicos da cidade, especialmente en determinadas prazas e en tempo real, determinados elementos vencellados ao cambio climático e a contaminantes na cidade. E concédense 160.000 euros para esa acción que estará fundamentalmente vencellada en determinados espazos públicos da cidade. Logo hai unha proposta tamén de Xanduro de adicar máis de 60.000 euros a actuacións no contrato do Servicio de Mantemento de alumeado público. Sabedes que hai unha partida anual do alumeado público para facer melloras puntuais en determinadas partes do Concello. Hai 150.000 euros anuais e agora dícanse 60.000 a actuacións de alumeado urbano en Salgueiriños, de alumeado na parroquia Lavacolla, no que é o acceso á igrexa e o palco do campo da festa, na urbanización de Brandía, no paseo central de Alameda e nunha urbanización en Laraño. En total, 250.000 son 60.000 euros e fundamentalmente adícanse a cambio de luminarias vellas por algunhas máis hostibles medioambientalmente e de menor consumo. Do 15 ao 160 ten que ver con exenciones das diferentes ordenanzas que veñen regularmente a Xunta de Goberno. Logo, temos
no 161 un rexeitamento un recurso interposto contra unha liquidación en concepto de IBI, no 162 todo o paquete que se trai de xeito regular de exencións por razóns económicas en tasas polo suministro de auga, conservación de contadores, saneamento, depuración de augas residuais, tamén por todo o tema de exenciones en recollida e tratamento de residuos sólidos urbanos. Sabedes que a familias en exclusión, con poucos ingresos, de maneira regular o Concello deixa liberada ou exime a estas familias de facer o pago destas tasas. Hai tamén unha devolución de fianza, polo que fora un expediente no 163 de uniformidade da Policía Local no ano 2016, no lote A prendas de confección a medida. Hai varias permutas autorizadas por Noa Morales no mercado da Praza de Abastos, que son o 164, o 165 e o 166. No 167 hai asinatura a aprobación do convenio de colaboración entre o Concello e a Asociación Cultural Rochaforte, que figuran nas nominativas por 3.000 euros. O seguinte punto é tamén unha asinatura aprobación do convenio de colaboración entre o Concello e a Asociación para a Promoción Social e a Inserción Laboral da Plataforma polo Emprego para 2018 cunha cantidad de 12.000 euros. Temos tamén unha aprobación de convenio de colaboración entre o Concello e a Asociación Médicos do Mundo por 10.000 euros para este ano 2018, todas son subvencións nominativas. Logo hai tamén a dación de contas de Concha Fernández como delegada de Políticas Sociais da concesión polo Ministerio de Sanidade dunha subvención para programas que se poñen en marcha dende o MAT para a prevención das drogodependencias, que son unha subvención con cargo ao fondo de bens decomisados por tráfico ilícito de drogas e outros delitos relacionados de 68.000 euros. Danse tamén conta da asinatura de diversos convenios de colaboración entre o Concello de Santiago e distintas entidades de carácter social. Tamén conta da asinatura do convenio coa Fundación USC Deportiva por 9.000 euros. Conta da asinatura do convenio entre o Concello de Santiago e Cáritas Diocesanas de Santiago por 30.000 euros. E dase tamén conta da asinatura do convenio do cal xa se deu conta no seu momento aquí en Xunta de Goberno, que é a Asociación Provincial de Empresarios de Restauración e Hospedaje de Santiago dentro do proxecto Atlántico Social Lab, que sabedes que é unha concesión de fondos europeos para os orzamentos participativos, e neste caso é sin custo e é para que dende a asociación fagan difusión dos orzamentos participativos. Hai logo varias urxencias. A primeira é a que antes tiven a confusión, que ten que ver cunha solicitude de subvención concedida ao abeiro do proxecto europeo Tropa Verde dentro do programa URBAC 3 aprobado no 5 de 2018. Hai unha corrección formal. Hai o segundo punto unha circular, unha aclaración de instrucción de contratos menores. Xa se fixo unha circular no seu momento ca nova lei de contratos. Fais unha interpretación do cómputo do límite cuantitativo por proveedor, 15.000 euros para servicios e suministración e 40.000 euros para obras. A corrección da circular anterior ten que ver na adaptación que fai o Concello, na interpretación despois de varios dictames da Xunta Consultiva que van saindo a medida que se vai aplicando a nova lei de contratos, e entón faise esa corrección. Hai a recepción de obras de pavimentación en viais de parroquias de Santa Cristina de Fecha, Grixoa, Verdía, Nemenzo, Busto Barciela, Cesar, Carballal, San Caetano e Laraño, en base a unha actuación do POS do 2016. Apróbase facturas para pagar o Servicio de Vixianza e Seguridade no MAT por 20.552 euros. Hai tamén unha corrección dun erro no punto 45 que tiña que ver cun convenio entre o Concello e a Asociación Especial Olimpis de Galicia, que tamén é unha cuestión formal. Logo hai unha proposta da concelleira delegada de Centros Cívicos relativa a designación como técnica municipal responsable, persoal de apoio do contrato de servicio de dinamización e mediación sociocultural da rede de centros cívicos do Concello, e aquí voume parar un pouco para comunicar, non? É dicir, todos sodes conscientes de que hai unhas semanas en parte polo retraso da entrada da programación que xa está en marcha ou pola entrada da nova concesionaria no contrato de centros socioculturais,
a alcaldía adoptou un rol activo no que entendíamos que era unha problemática complexa e con antecedentes complicados. Sabedes que viñamos dun contrato anterior anulado, reparado de maneira permanente dende que se iniciou a legislatura con o anterior contrato e cunha sentencia por cesión ilegal de traballadores, en este caso 8 traballadores, que supuxeran un custo para as arcas municipais de preto de 800.000 euros. En ese contexto hai un novo proceso de concurso, hai unha nova adxudicación e é certo que hai unha distorsión no que foi a posta en marcha da nova adxudicataria dentro da rede de centros socioculturais e hai queixas veciñais e unha intermediación de alcaldía para adoptar unha serie de medidas. Dentro da rolda de contactos, tiven contactos con todas as partes, con colectivos veciñais que plantexaban queixas, ca propia empresa concesionaria que acababa de entrar, cos traballadores municipais que dependen do Concello directamente nos centros, cos traballadores que dependen da contrata nova que acababa de entrar, e logo, evidentemente, con responsables do contrato, cos máximos responsables pola parte pública. As medidas que se adoptaron foron varias. Por unha parte, de alguna maneira, unha reclamación formal á empresa concesionaria para que mantivera unha estabilidade tanto no persoal, que sí que foi subrogado, como no que é a programación e a presencia nos diversos centros como viña existindo con anterioridade, para que entendera, de alguna maneira, que a programación dos centros socioculturais non é solamente a que fai a concesionaria, senón tamén a que fan os traballadores públicos e moitas veces tamén o tecido asociativo e de algún xeito para que correxira determinadas dinámicas como puido ser tamén a lentitude no plantexamento da nova programación que normalmente comenzaba en outubro e sabedes que este ano abriuse en outubro o prazo de inscripción e comeza en novembro. Foron cuestións plantexadas en varias xuntanzas que hubo receptividade e que agardemos que sirva para reconducir a situación. Fíxose tamén unha petición á empresa de que se sentara a negociar un convenio de empresa cos traballadores da contrata, que era o plantexamento principal dos traballadores da contrata, e iso xa se iniciou. Hubo un cambio tamén a través de asesores municipais que asesoraban o Concello na evolución do contrato, e actuouse tamén, e isto é o acordo que se adopta, mudar as responsabilidades públicas no que é a xestión do contrato. Vai ser unha estructura cooperativa onde a maiores da persoa, en este caso que é Lourdes, encargada e que xa tiña experiencia, ainda que figure aí como dona María del Carmen de la Cruz Pérez, de responsabilidade de contrato, introducen tamén a persoas referentes en centros socioculturais que veñen desempeñando o traballo nesta casa, como son os responsables do centro do Castiñeiriño e do centro de Conxo. A idea é xerar unha estructura cooperativa de traballadores públicos que de alguna maneira sexan os responsables do contrato e axuden tamén en este proceso de reconducir unha situación que nos tiña preocupados pola problemática diversa que había. E con eso, adoptan unha serie de medidas que xa están dando resultado, pero da que eu vos informo porque nunca fixera, de alguna maneira, unha traducción en tempo real e que afecta a diferentes ámbitos e que agardemos que sirva para reconducir o que foi un malestar e normalizar un patrimonio do Concello como é a rede de centros e tamén garantizar que non volvan a darse situacións de cesión ilegal de traballadores ou situacións de irregularidades coa contrata. E logo temos tamén no punto 7 unha aceptación dunha axuda para un proxecto que tamén leva a Xanduro, que é o de Descarboniza, que non é pouco, e unha axuda ao Ministerio de Agricultura, Pesca e Medio Ambiente por 67.000 euros, que tamén para trasladar esta experiencia a determinadas cidades do Estado. E isto é todos os asuntos. Póñome ao vosso dispor se queredes algunha aclaración sobre os mesmos ou sobre outro tipo de cuestións, cando acabemos cos asuntos de Xunta de Goberno. Houve conversas coa empresa para pedíndole tamén que manteña a estabilidade co persoal subrogado.
non tanto a estabilidade porque o persoal estaba subrogado, senón os lugares de traballo, non? É dicir, os centros, porque é certo que houve unha reordenación que xerou un malestar, bueno, o problema é moi complexo, non vou facer aquí un resumo, pero sí que é certo que houve como reubicaciones do personal, si subrogado en diferentes centros, entón o que se pediu unha continuidade do personal en cada centro que, como se viña facendo o seu traballo, unha mellor colaboración cos traballadores públicos, e logo, bueno, pues, determinados axustes, bueno, por incumplimentos que entendíamos pues, no tema da programación e determinadas cuestións que son lóxicos moitas veces que ha entrado nunha nova contrata, pero que neste caso é material sensible porque estamos a falar dunha rede de centros socioculturais importante. Perdoa, Rosa, non sei se está clara aí. Quero decir que a situación non era tanto a subrogación, que eso se garantizaba, senón como a continuidade nos centros de referencia onde viñan traballando. Que punto 4? Estaba vendo construción dun alpendre en lugar de fornás, si yo. Eu estaba coas urgencias, o punto 4 das urgencias. Ah, vale. Vale. O punto 4 ten que ver cando houve un problema de impagos dunha concesionaria que levaba o tema da seguridade na UMAT e o Concello tivo que asumir o pago de determinadas facturas para garantizar que os traballadores cobraran e poder manter o sistema de vixiancia e seguridade na UMAT. Entón, polo tanto, hai o recoñecemento dos 20.000 euros que son os que costou aquel período de tempo no que houve que facer esa corrección. Máis cuestións? Sí, vai a ir agora, en teoría, se podemos, a unha xunta de goberno extraordinaria a última hora, porque faltaba unha fiscalización do servicio de intervención. Se non vai agora a última hora, pois o luns, nunha extraordinaria. Foi unha cuestión de completar o expediente por unha fiscalización que había que facer da axuda. Algúna cuestión máis? Veña. Bugallo acaba de anunciar un acordo dentro do partido para presentar a súa candidatura e, bueno, dentro da súa presentación dixo que esta cidade leva 3 anos nun limbo e que lle preocupa o deterioro dos servizos públicos e era para ver. A ver, un pouco unha contextualización, porque non vou escapar a pregunta e che vou a contestar, non? Pero un pouco, é dicir, eu estou moi centrado, evidentemente, nunha cuestión que non é menor, que a de levar a cabo a acción de goberno hasta que remate a legislatura. Todo o equipo, non? E además creemos que é importante porque hai moitos proxectos en marcha e hai proxectos que se están rematados logo podemos rendir contas e tamén, de alguma maneira, establecer unha rendición de contas completas e porque temos esa responsabilidade, non podemos estar permanentemente en proceso preelectoral. De feito, fiamos un convencemento que en Santiago abriuse unha nova etapa hai 3 anos, da cal se vai a dar contas ao final da legislatura e vaise solicitar a posibilidade de que nunha segunda legislatura podamos pechar o traballo, ese ovieiro e asentado en varias cuestións. E logo que sexan os veciños e os veciñas os que decidan se verdadeiramente entenden que se abriu unha nova etapa de futuro e que hai que de alguna maneira que ter a posibilidade de ter unha nova legislatura para pechalo. Dito isto, o meu máximo respeto á escolla de candidatos das diferentes forzas políticas. Teño dito antes de que se dilucidara a escolla no Partido Socialista. Son dos que pensan que canto mellor sexan as propostas dos partidos, pois máis gañacidade e que todos e todas imos a ter que rendir contas dende a acción de goberno, acción de oposición ou acción de goberno-oposición e que van a ser os que decidan os veciños sen dramatismos. É certo que me sinto halagado porque o Partido Socialista faga o esforzo desta vez
para presentar unha candidatura deste perfil que non fixo hai 3 anos e pico despois dunha legislatura de 3 alcaldes do Partido Popular, casos de corrupción e múltiples imputados, e é certo incluso que me sinto halagado, tirando de retranca, de que semelle que o obxectivo é tumbar o goberno Compostela Verde, en este caso o alcalde, non? Bueno, forma parte do debate político e cada quen pode explicar por que agora ese anhelo e non hai 4 anos, e cada quen ten que rendir contas do feito. E nós, en este sentido, o teño dito, é dicir, creo que temos que rematar o traballo, temos que rendir contas, temos que dicir o que se fixo, o que se cambiou, dentro do convencemento que se abriu unha nova etapa, e que sexan os veciños e as veciñas as que opinen. Non comparto, evidentemente, esa lectura por múltiples motivos, Rosa. É dicir, eu creo que o Concello viña cun proxecto político esgotado hai anos, que deu paso a unha legislatura que foi anterior, onde pasou o que pasou, e a cidade entrou nunha crise terrible, e houve unha candidatura cidadán coa valentía suficiente como para dar un paso adiante e abrir unha nova etapa, e traballar nun contexto moi complicado. E eu creo que se exerceu un traballo intenso con honestidade e con moito esforzo personal de todos e todas, e que lle tocarán aos veciños e veciñas decidir se eso se percibe ou non se percibe, non? Pero non para nada valoro ese análise. Creo que o problema é moito máis complexo e bebe de outras causas. Preocupalle en todo caso que o Partido Socialista optase por Bugallo en vez de por... Non, eu creo que nesta cidade hai un espazo de cambio que pode entenderse en clave progresista, onde no noso caso a esquerda cidadanista da Unidade Popular, a esquerda transformadora, sigue aspirando a lideralo. Sempre digo que nas anteriores elecciones de 25 concelleiros, 16 concelleiros eran de Compostela Aberta, PSOE e BNG, é unha ampla maioría, creo que hai un mandato, había un mandato de cambio no seu momento, e creo que ese latexo sigue vixente e que nos aspiramos a seguirlo liderando, non? Para nada, o levo dicindo estes días, e además dentro do convencemento, eu son das persoas a las que le va la marcha e que a maiores rinde máis cando maior é o reto. E eu sí que estes anos percibín que certos sectores non asumiron os resultados que emanaron das urnas no seu momento e que levan practicando 3 anos a resistencia, e agardo que iso non acontece despois de maio do ano que ven e que o resultado verdadeiramente se asuma. Iso o que agardo, non? E non me preocupa, eu creo que teñen que ser outras forzas políticas as que deben estar máis preocupadas. E estou falando claramente do Partido Popular ou da emerxencia unha forza como pode ser Ciudadanos, non? Evidentemente, eu creo que vai haber unha oferta electoral importante, vai haber 3 cabezas de lista se a saúde nos trata ben a todos e todas nestes meses, porque nunca se pode falar a futuro que tiveron responsabilidades na alcaldía desta cidade. E, bueno, eu creo que gaña a cidade e que hai que esperar a que a cidade fale. O que digamos as partes, pois sempre é interesado. Outra cousa é o que pensen os veciños e veciñas de Santiago. Como interlocutor de cara a unha legislatura, como digo vostede, que se presenta como moi aberta, con moita oferta, mellor Bugallo que Paco Reyes, por exemplo? Eu a Pepe coñezo dende anos, cando tiña responsabilidades no Concello de Santiago, sempre tivemos un trato cordial, e con Paco teño un trato cordial. Nos, e o digo en serio, é dicir, falaba antes do obxectivo de rematar o traballo, rendir contas e aspirar a revalidar para pechar o proxecto de cidade. Ese é o noso motor. Temos claro unha cousa, nos sí que temos claro que somos dos que pensamos que a cidade non pode volver unha legislatura como a que viviu na última legislatura, e que o Partido Popular non pode volver a ter responsabilidades de goberno nesta cidade, e por nós nunca vai a quedar que iso aconteza, e agardo que polos representantes e polos referentes do resto das forzas de esquerda tamén se entenda que iso é así, non? Nos o explicitamos porque sí que creemos que a maiores de rendir contas e de legítimamente pedir revalidar a confianza para seguir liderando o campo da esquerda, o que aconteceu na anterior legislatura foi moi grave. O Partido Popular todavía non asumiu o dano que lle fixo a institución, e por nós non vai a quedar nunca que o Partido Popular volva a ter responsabilidades de goberno directas ou indirectas nesta cidade. Alguna cuestión máis, donas, cabaleiros?
Moi ben. Pois nada, pasar unha boa fin de chicos. Veña, chao.